Miña nai facía ben, que collía no portillo pescado e levaba a muelle a vender. A cabeza, cargaba a cabeza. Nós non chegamos a eso xa. Nós xa todo coche, viña coche, listo. E que no coche, todo no coche. A xente de marineiros vivía case toda do mar ou habitábanse a outras cousas? Non, os marineiros, sí, claro, vivíamos do mar, cando claro. Cando había mal tempo, sempre xa o mar. Xa non ganábamos nada a comer. Había semanas ou meses que non íbamos ao mar, había que ganar no verán por inverno. E que familias eran así conocidas aquí no barrio? E que motes tiñan? Aquí casi éramos todos marineiros, conocidos. Todos. Aquí eran todos aquí. Acordaste así de algún nome especial, de alguna persona que todo o mundo conocera? Era aquí quando éramos todos uns aos outros, porque éramos dos veciños, e todos andamos ao mar igual. Para que hubo quen chegou a barcos máis grandes, e outros no medio, menos, e así, sempre había algún destacado. Na súa casa conocíanos por algún nome? Sí, por o churro. O churro? O pai era churro. Ainda hoxe, de churro, carros, todo por churro. E meu abuelo era geiteiro, chamaba geiteiro. Pois iso é o que me refiro cando lle digo así os nomes que recibían as familias. Acórdase de cales eran así os amigos da súa mocedade? Sí, na miña mocedade, así que home. Aquí había o de Ernesto, o do Pombo, aquí había moitos, o de Ricardo, que tamén eran 15 hermanos, 16 hermanos. Me acordo. O de Alvedro, que naceu no Portiño, viñeron para aquí, o pai de Quelome, que está ali, pai, os tigres, todos esos, viñeron para aquí. O da na casa viñeron para aquí. E cales eran así os lugares de encontro da xente nova? Onde se xuntaban? Como? Onde se xuntaba a xente nova para divertirse? Aquí na taberna, porque non había outros medios. E despois tínhamos que ir ao Palacio da Faneca, tínhamos que levar as cetas na cabeza daqui a darse, ir e vir. Ás 2 da mañá, ir para o mar, e ao vir tamén, todo na cabeza. E cales eran as tabernas máis conocidas? Aquí era o Peixinho que está aí. Peixinho, ali ao Lago Ribeiro. Depois aí o Bedefón, que facía os callos. Eso sí, así a coña, chamaba. Andamos todos por aquí, andamos sempre. Ahora non, cada un ten coche, outros marcharon con outros. É así. Que é o que máis notas que cambiou no barrio?